É imposible. Agora que o avó morreu non consigo pegar ollo. Sen as súas historias nunca dormirei. Pedriño, Pedriño. Avó, avó, Pedriño, Pedriño. avó. Esti. Ah! Claro que son eu, hostia. Que máis iba a perder o tempo entrando na noite na habitación dun neno de 6 anos. Mira que feo que es. Ai, Deus meu! Esti! Resucitaches! Non resucitei. Si fora así, estaría de folga ahora mismo. Son unha fantasma. Ah, entón que faz aquí? Viña a resolver o asunto que me quedou pendente. Como? Comendo. Verás, Pedriño, hoy estábame a masturbar con video fetichista ultra extremo de Godzilla mientras tenía comentarios de director que se payaba. Pero deu un ataque cardíaco na mitade e non pude venir a darte a túa última historia de dormir, como eu fixe desde o día que naceches. Así que é o que vengo a hacer, a darte unha última historia. Grazas, avó. Non podía dormir sen ela. Pero ti estás noutro lado da vida, non? Non me podes contar o que ocorre despois da morte? Non, Por que, avó? Vai en contra das leis das fantasmas? non, Pedriño. Non te podo contar, porque non o sei. Pero estás morto. Sí, E estás aquí. tamén. Entón, como podes non sabelo? Porque nada disto é real, Pedriño. Estou a dormir. No, Pedriño. Recordas esos brownies que trajo até un primo Luis no enterro? E logo robaches e coméstelos todos. Estaban cheos de María, Pedriño. Tantas que a tu pobre cerebro de 6 años sin desarrollar le está provocando alucinaciones. Estou a morrer. Efectivamente, Pedriño. Estás tan drogado que a túas alucinaciones estánse a mezclar con unas experiencias cercanas a la muerte. Pois eu estou ben. Oh, Deus meu! Xa ves? Imagino lo que van ter que limpar. Oxe, Pedriño, tes algo que queiras saber que eu poideira saber cando todavía estaba vivo? Si, avó. Sempre tive unha pregunta. De onde saen os bebés? Ai, Pedriño. Pois mira, cando unha muller e un home quérense moito, As palabras, como todo na vida, menos os que son masculinos, serven para algo. E para que serven as palabras? Para comunicarnos. E de aí teñen a súa importancia. As palabras son un método de comunicación definitiva. Hoxe acompañei ao final a teu pai ao banco. Había unha cola enorme, non te podes nin imaginar. Parece ser que o que ocorreu foi que o tipo da ventanilla quedoulle de repente unha crise nerviosa ou algo e olvidou todo o que lle ensinaran na carreira de banqueiros. Bueno, pois te quería dicir, estaba ali con teu pai e que nun momento na cola vai o tipo, agárrame, lévame pa un costado e dime: Tobías, a única cousa que me permite vivir neste cruel mundo no que existimos é que podo dormir tranquilo sabendo que non estou lijado a ti legalmente. De feito, esa é a única cousa boa que tes, que non crees no matrimonio. E polo teu ben, espero que seja así, porque xuroche que se algún día casas con miña filla, prometo subir ao altar, coller un coitelo, abrirme en canal e esparcir os meus sesos por todos os invitados. E xa que estou, e sobre todo, a miña sogra. Rufina, ti que opinas? Bueno, non sei. Sempre estive enfadado con miña outra avoa
por facerlle tan malas mamadas na época en que ainda non estaba casado con miña nai. Entendo. Rufi. Que? Rufi. Que? Rufi. Vale. Rufina. Xa é venres. E non tiraches o lixo. Xa. Pero tamén é o día da semana en que discutimos se imos facer ou non o coito. Está ben, Tobías. Entón, cantas tarefas fixeches hoxe? Ia lavar hoxe a miña taza. É a de onte. Pero é que chegaba tarde para ir con teu pai ao banco, entón non puiden facer nada. Ok. Entón marcamos 0. Seguinte. Cantos cumpridos me fixeches esta semana? Martes dixenche que tiñas as mans fermosas. Loei ese vestido que mercaches o outro día. En toda a semana non dixen nada da horrenda cara que tes. Moi ben. Dareiche un 4. Que máis temos aquí? Molestia! Das meus favoritos. Este é para min. Tobías, eres pior que un gran no cu. Cada día que volvo a casa e penso que vou ter que volver a falar contigo, preferiría que me baixase a regla cada día con tal de non ter que facelo. Cada vez que abres a túa boca, sinto como que se alguén collera un garfo, mo metera no oído, mo cravara no cerebro e fixera pa, pa, pa. Cada sílaba que dá a túa boca é horrenda. Pero debo admitir que esta semana apenas me tocaches ao carallo. Así que dareiche 3 puntos. Progreso sexual. Tobías, debo dizer que me segues a foder igual de mal que dende que tiñas 17 anos. Pero agora xa non das tanta pena cada vez que che pido que vayas abaixo a darme oral. Así que, por mellorar nesa lingua, dareiche medio punto. Que máis? Valoración persoal. Tobías, hoxe non teño ganas. Así que a túa media queda nun total dun 7,5. O cal non chega ao 10. Así que hoxe non imos facer o ñequi-ñequi. Pero e o favor que te fixen o outro día, que é? Cando lle dou a túa avoa o ictus na cena familiar, Que me puxen a pasar o meu número para que ninguén se de conta, Que si vas poder herdar a súa casa antes. Tes razón, Tobías. Esta noite fodemos. Perfecto. Pero antes tens que poñer protección. Non. Sí. Non. Que si. Se non te pos nada aí abaixo, ti a min non me tocas. Rufina, xa che dixen 1000 veces o incómodo que estou na cama co casco e as xeonlleiras. Tobías, o condón. Claro. Bueno, ti vaite quitando a roupa e apaga a luz, vale? Eu vou ao baño a buscalo. Pero non as teñas aí no caixón, por se
un día na metade da noite che viñan as ganas e eu estaba suficientemente adormilada para decir que sí. Sí, pero é que o outro día o médico díxome que é moito máis san e seguro colocalo no baño. E xa sabes que eu sempre lle fago caso aos médicos. Vale. Que vou facer? Non me quedan condóns por culpa de xallos a meu cuñado no enterro. E todo porque o tipo tiña medo do que podía pillar de súa prima a cachonda. Que vou facer? Non podo presentarme aí sen condón. Notará ao instante que está ao descuberto e non cuberto de plástico, digo de látex. Espera, iso é? Se poño plástico por enriba, como está a luz apagada, non debería darse de conta e non debería caerse se lle poño selo. A ver, onde está esa bolsa? Sarxento, sí, como imos? Eu ben. E vostede? Non, pregunto que como imos? Pois... en línea recta. Dijo que en que estado estamos aquí, na batalla. Técnicamente somos líquido, pero dijo eu que algo sólido tamén temos. Sarxento, estáme a tocar os collóns? Para nada, señor. Deixamos os collóns hai moito tempo. Agora estamos no pene, na polla, no manjo, no plátano, no froito do amor. Se entendo o que quero dicir. Se vostede o sarxento, non quero saber que clase de xens levan os soldados. Gracias, general. Avanzamos. Si, manda a primeira tropa. 100 millóns! Avanzade! Como lles foi? Morreron todos. Como? Morreron todos. Pero, que pasou? Non vexo nada con estes lentes. Non estou seguro, general. É que pestañexei e perdimo. Manda outra tropa. Máis grande, por se caso. Si. 200 millóns! Avanzade! Como lles foi? Desta vez só pestañexei dun ollo. Non estou seguro, pero creo que hai unha especie de barreira invisible que os mata nada máis chocan contra ela. Increíble! Poderá ser un preservativo? Crin que era unha lenda. Iso parece, señor. Nunca crin poder ver un cos meus propios ollos. Pero non era que non vía nada. Tes razón. Non hai motivo para exaltarse tanto. Señor general número 3.777.666. Que ocorre, soldado? Mira que topei. Soldado, que significa isto? Non o sei, señor. Parecíame bonita. Pois tire. Pero, señor, tamén atopei isto. Sabe o que é? Oh, clítoris meu. Non podo crelo. Exacto. Non ten nin idea de que é isto, verdade? Estaba a esperar a ver se mo dicías. Non vexo unha merda con estes lentes. É unha antigua escritura. Algún dos nosos antepasados debeu non deixar antes de morrer. E que di? Que nos mentiron na academia, señor. Como? Pois di que a múltiple impregnación é posible, señor. Toda a nosa vida é unha mentira. Se varios espermatozoides entran dentro do óvulo á vez, todos se impregnarán. Podemos sobrevivir todos. Imposible. General, non creerá nesas tonterías. Podería ser posible. Pero por que é un esperma de... Canto tempo tes? 3 horas. Pero por que é un esperma de 3 horas a mentirnos? Ainda é puro e inocente. Señor, se a múltiple impregnación fose posible, por que non nos lo dirían na academia en vez de deixalo tirado por aí? Pode ser que porque a única forma de demostralo é facendo. E unha vez sales dos ovos, xa non podes voltar. O soldado 222.378.123, canseime de contar malditos números, ten razón.
Polo menos deberíamos intentalo. Sarxento, reconto de tropas. É imposible, señor. Pero non lle acabo de dicir que... No, contar as tropas. Como vai ser imposible contar as tropas? Acaso non sabe sumar? Só en millares, señor. E aquí... hai menos diso. Polo amor do gentai. Pois mira, ben fácil. A cada unidade cóntala como un millar e logo iso pasas mo a decenas. Entendide, señor. Somos 50. 50. 50 é un número respectable. 50 fillos á vez. Bastante ben considerando todos os millóns que poderían ser. Pois eu só conto 5 de nós. Como? Sarxento, pero cantos somos? Pero, xeneral, é que vostede dixo-me que parase a decenas, non a unidades. Que eu, sarxento, Sí, general. é o primeiro e máis incompetente sarxento que vin na miña existencia. Gracias, general. Gracias. Non ten por que darmas. O deshonor é todo meu. Sarxento, as miñas últimas ordes para vostede é que corra contra esa barreira para rompela e que os seus xenes non se retransmitan. Gracias, general. Foi todo un honor loitar con vostede. Hoxe xa puidera dicir o mesmo. Bueno, imos, non? Señor, mire. Non é un condón. É plástico. Como? Entón como fixo para poder resistir todas as nosas hordas? Aquí pon Gadis. As máis duradeiras e contaminantes. Iso explica todo. Veña, chicos, temos un óvulo que fecundar. De novo, eu non sou un experto. Só lle estou a facer un favor ao meu amigo Ciro. É que outro día topou a un tipo que dixo que estaba a facer unhas probas para o Guinness. É que tiña uns 70 centímetros. E claro, que é máis importante, esa experiencia sexual ou dirixir unha clínica de xinecoloxía? Entón, como é dicindo, eu non sou un experto, pero eu penso que está preñada. Preñada? Imposible. Doutor Pedrallo. O que me mama o carallo. Perdón. Doutor, non pode estar embarazada. Non temos relacións dende hai 5 meses e naquela usei protección. Acaba de dizer 5 meses. Miña avoa deixoulle a casa a beneficencia no testamento. E dende aquela, o pobre non chega aos 10 puntos. Pobres. Sempre meténdose en todo. Está seguro de que Está seguro de que un embarazo? Porque meu sogro prometeu cortarme a pilula se tiña fillos. Como xa lle dixen, eu non sou ningún experto. Entón, déxeme voltar a ollar. Pois efectivamente, você está preñada. Non. Como está o rapaz, doutor? Rapaz. O que está aí dentro. Ah, non é un rapaz. Non. Entón, que é o que hai aí? Son 4. Queremos abortar. Estupendo. Bueno, pois entón sígame á sala de abortos. Cariño, por que crees que lle chaman a sala do aborto? Estou-me excitado. E non sou por você, senhorina, senón é que hai moitos anos que non practicaba un aborto. Dende aquela vez que tivera que sustituir ao Sidro, porque coñecera un alemán que follara cun dos membros do Rolling Stones e tiña 7 ETS. E claro, que é máis importante esa experiencia sexual ou levar unha clínica de ginecoloxía? Pero, bueno, xa ve que me estou a ir outra vez polas pondas. Doutor, en que consistirá o aborto? Veña prende a min, Rufina. vi estas escaleiras. Pois cubra a boca por medo de romper os dentes. Every sperm is sacred, every sperm is great. If a sperm is wasted,
God is white I raise.